Paralizada polas malas condicións meteorolóxicas que influían no desenvolvemento do proxecto e tralo correspondente parón de Nadal, a empresa adxudicataria dos traballos iniciaba hai uns días de novo as obras de remodelación do firme do Campo de Arriba. Segundo o alcalde Adolfo Muiños, a actuación incluída nas obras do Plan Único da Deputación da Coruña podería estar rematada xa a vindeira semana, para uso e desfrute de todos os veciños. Xa a empresa está traballando polo ritmo dos traballos e agardando que estes días veñan con certa calma atmosférica, agardamos que entre esta semana e a que ven rematen os traballos e podamos disfrutar da integridade do Campo de Arriba, un lugar emblemático de paseo, de disfrute da xente e, sobre todo, se o tempo nos vai axudar, tamén vai ser un sitio que se incorpore, non? Estamos un pouco facendo seguimento, despois faremos unha análise técnica do firme, intentando que se poida recuperar na medida do posible os usos anteriores. En principio, creemos que está quedando ben todo o que ten que ver coa drenaxe do campo e agardamos. Xa digo, paralizáronse, retomáronse e esperemos que entre esta semana que parece que ven bo tempo e a que ven, poidan rematarse eses traballos, non? A actuación lévase a cabo baseándose en criterios respetuosos co medio ambiente, realizándose un compactado de terra con cal e zahorra, o que lle dará unha imaxe similar ao anterior. Conta cun orzamento duns 60.000 euros.